Ola a todos, son Josele e quería vos convidar ao concerto que vamos a facer mañá na Praza de Praterías ás 8 da tarde, a Banda de Música Municipal de Santiago, máis eu. Neste concerto tocaremos pezas do autor galegas e prometo algunha sorpresa. Espero vos a todos, paso lista.